Celta non celebraba tanta expectación nun adestramento de público e de medios de comunicación, en la que a súa chegada a Madroa foi bastante tranquila. Ese era o momento no que o novo adestrador do Celta empezaba a tomar posesión dos seus dominios. Con paso firme e decidido e sen necesitar de ninguén que lle indicase o camiño, Stoichkov entrou na Madroa. Un momento que recolleron en exclusivas cámaras da Galega, porque Stoichkov madrugou e non había ninguén máis. Que distinto era xa o panorama cando máis tarde chegou o presidente Carlos Mouriño. A Madroa empezaba a ferver, ninguén quería perder o primeiro día de traballo do búlgaro. Aí está Stoichkov, xa con traxe de faena, dando as súas primeiras indicacións sobre o céspede. Foi unha sesión relaxada, de toma de contacto. Parouse ao final con Baiano e tamén co Consello de Administración. Ainda se está coñecendo a todos. Adiantamos onte neste informativo, Stoichkov asina polo que queda de temporada e unha máis. Ten que armar unha revolución no equipo en canto a resultados, pero xa armou unha revolución no ambiente. Hoxe, para ser presentado oficialmente, saiu vestindo a camiseta do Celta. A mí me gusta este reto, de tener prisión y de tener, digamos, transmitir en carácter, transmitir la garra, transmitir todo lo que es posible que se puede ganar un partido. Declaración de intencións dun home que quere marcar diferencias desde o primeiro momento. Consciente de que o Celta atravesa por unha mala época, o búlgaro establece algunhas prioridades. Excusas no hay. Yo creo que poner todo lo que tiene cada jugador, poco más de esta ilusión, de esta entrega, de compromiso, yo creo que en el fútbol es muy fácil. Entrega, carácter e compromiso son as palabras que utilizou de forma reiterada. É precisamente de carácter, pero cos árbitros fai unha promesa. Yo me he dejado esto ya de protestarlo tantos porque ya me harté de tanto. Una vez que protesté me he ido 4 partidos ya. Stoichkov non se puxo un traxe para a súa presentación oficial, elixiu a camiseta do Celta, xa co seu nome. Saímos a Stoichkov, faltanos por saber que pensan os xogadores do seu novo míster. Esta é a opinión de Ubiña. Es una persona que nos viene a ayudar. Su principal compromiso es que nos viene a ayudar a salir de esta situación y por parte de los jugadores tenemos la misma intención, ayudarle a él a que esto vaya hacia adelante. Para iso teñen tamén o apoio de todos os aficionados en Vigo. Xa vimos hai un minuto como estaba a sala de prensa pegada de xornalistas, pero é que o adestramento do equipo non quedou atrás. Moitísima xente se achegou hoxe a Madroa para ver a Stoichkov en acción. Con el chegou a expectación. É unha figura con carácter que arrastra admiración, é populista, sábeo, deixase querer desde que na noite donde aterrou no aeroporto vigués. Os medios que estábamos ali non deixamos nin un só segundo de ser a súa sombra. Atractivo para a afección e para a prensa, para a radio e para a televisión, que aumentou un entorno céltico. Desde primeiras horas desta mañá, a xente esperaba ver as primeiras evolucións de Hristo Stoichkov como adestrador do Celta. Algúns confían nel plenamente para que a actual situación do equipo quede como un mal pesadelo. A mí parece que é un home con carácter que pode chegar a facer algo. E de fútbol sabe moito, a cuestión é que sepa controlar o equipo e que sea frutífero. A Madroa semellaba un encontro internacional de prensa. As cámaras non deixaron o técnico nin un só minuto. Os medios vamos mostrarlle sen perder detalle o que acontece na etapa galega deste búlgaro internacional. Na súa presentación non collía ninguna alma. Pois para estrearse como técnico, Stoichkov non podía pedir mellor partido. O derbi contra o Deportivo. Na Coruña destacan o carácter que lles pode dar o búlgaro aos celestes.